porco bravo é unha das maiores ameazas pros condutores. Os accidentes co xabaril multiplícanse na rede viaria galega e xa representan unha crise incluso na arteria da comunidade, a AP9. Este mesmo luns, 7 persoas resultaron feridas nun sinistro múltiple causado por estes animais. Sucedeu na autoestrada ao seu paso por Cambre e causou importantes retencións nunha das saídas da Coruña, en plena hora punta. E é que agora os xabarís tamén se botan as autoestradas e cada vez causan máis sinistros neste tipo de vías. Hai apenas un mes, outro porco salvaxe provocou un choque en cadea de 6 vehículos en Bergondo. Houbo só 2 feridos leves e a condutora que atropelou o animal sufriu unha crise nerviosa. Tan só unhas horas despois, deixáronse ver no aparcamento dun centro comercial en pleno pico de tempada de rebaixas. Isto demostra que non só lle están a perder o medo ao tráfico, senón tamén a cidade. Incluso se atreveron a darse un baño na praia de Riazor, no mesmo corazón da Coruña. E se na cidade están cómodos, no rural aínda o están máis, e non teñen problemas para invadir a autovía e causar máis sinistros. O 3 de xaneiro, un turismo que circulaba pola A6 á altura de Aranga acabou arrolando outro xabaril. Os 2 ocupantes do vehículo resultaron feridos e tiveron que recibir atención médica. Na nosa comunidade hai 9 tramos de estradas identificadas como de alto risco de accidente con animais. Son, sobre todo, vías convencionais situadas ao norte, aínda que un estudo recente sitúa Ourense como a segunda provincia de España con maior incidencia deste tipo de atropelos. As administracións buscan unha solución ao problema con todo tipo de medidas preventivas, como valados ou ouriña de lobo sintética. Os vehículos da Garda Civil de Tráfico, por exemplo, levan instalado un chifre de ultrasons que espanta un animal. Así e todo, aínda non se deu coa tecla definitiva para impedir que o xabaril acabe reinando nas estradas galegas. De feito, agora mesmo hai declarados 9 puntos na nosa comunidade de especial peligrosidade, de especial risco de que en calqueira momento salte un animal de grandes dimensións á estrada. Ti estás, Diego, nun deses puntos, non? Efectivamente, Rocío, isto é Concello de Oleiros, estamos na contorna da Nacional Sexta, que é un dos puntos máis afectados con maior risco ao longo de toda Galicia da presenza do xabaril. Como dicíamos antes, e como dicías ti agora, son 9 os puntos sinalados. A maior parte están aquí na provincia da Coruña, pero tamén en Lugo, en puntos como Outeiro de Rei, Guntín e tamén na provincia de Pontevedra, moi preto da capital, na estrada entre Lourizán e Marín. Para que vexamos e para que nos fagamos un pouco unha idea, son, como o caso que temos aquí, zonas verdes que están ao carón das estradas. Eu, por exemplo, teño aquí ao meu lado, para que vexades, compañeiros, tamén a vía de servizo na que pasan coches constantemente e, pois, despois do valado de pedra, xa a propia Nacional Sexta, polo que hai moitas posibilidades de que un xabaril, de que un porco bravo ou varios, segundo nos comentan por aquí que se ven, accedan con moita facilidade, provocando todo tipo de accidentes. Córrese moitísimo risco nesta zona. Polo momento, como ben comentabades, compañeiros, leváronse a cabo medidas como a emerxencia cinexética, pero tamén outro tipo de medidas máis da casa, como poden ser, por exemplo, os valados, como poden ser, por exemplo, as xaulas, que polo momento se ve que non están a dar o resultado agardado. Nos estamos aquí con José Manuel, que ten un negocio carón desta Nacional Sexta. Que tal? Moi bons días. Hola, bons días. José, comentábasnos que é moi habitual ver por aquí un ou varios xabarís a calquera hora do día, non? Sí, basicamente polas cara a noite, pero é moi habitual, sí, casi todos os días. Ti xa tes atopado varios saindo daqui do traballo e despois marchando para casa, segundo nos dicías, non? Sí, eu teño aquí un negocio de venta de leña, é moi habitual a veces, ainda pola mañá, cando chego a primeira hora, encontrarlos diante do portal que teño, e incluso me teño levantado a rede para entrar dentro do negocio e fozar todo por ali por dentro, pero moitas veces teño visto manadas de máis de 10 xabarís. É dicir, que se moven por aquí con total liberdade. Sí, sin problema. Incluso no acceso que levo, cando vou para a casa, teño que ir con cuidado moitas veces pola noite, porque paso polo medio de uns eucaliptos, e me teño encontrado moitas veces, e incluso teño que deter o coche para deixalos pasar para non tropezar con eles. Non sei se tamén é habitual ver algún tipo de accidente ou de sinistro nesta estrada, nesta Nacional Sexta, por mor do xabaril. Por aquí
teño escoitado, non fai moito tempo, onde está aí Xardilán aí adiante, de haber escoitado algún accidente. Bueno, estes días os que sentín que salen nas noticias, na P9, que é moi continuo, é moi continuo. Por aquí hai unha tenda aquí adiante, un polígono de Iñás, que moitas veces a xente que para por aquí nos comenta que se cruzan con eles e que teñen que parar. Moi habitual, é moi habitual. Claro, non sei se ti, co feito de ter aquí o teu negocio, tomaches algún tipo de medida para intentar espantar o xabaril? Que vas facer? É imposible. Ainda incluso onde vivo teño ali un par de cas na casa e xa non é a primeira vez que queren atacar ao can, porque o can teño por ali ao redor que teñen que escapar moitas veces. Pois moitísimas grazas, José Manuel, por estar con nós e por contarnos darnos este punto de vista sobre o problema. Compañeiro, repetimos, como dicíamos antes, hai 9 puntos en estradas galegas declarados de alto risco de atopar co xabaril, co porco bravo, pero é un problema do que non se está ensendo en todo o país, polo que compre ter moitísimo cuidado e principalmente moito sentidiño. Pois sí, porque